Este xa está cheo. En marcha. Arriba, abaixo, Sin lado. Trae aquí. O de voar acabóuseche. As 20 moedas de prata pola bruxa. A ver, seguinte. 20 moedas miserables. Senta aí. Estade calados. Esta gaiola é moi pequena. Non me entregues, non volverei ser teimudo. Podo cambiar dame outra oportunidade. Che, cala a boca. Amor. Seguinte. Que me traes? Este monicreque de madeira. Non lle faga caso, son un neno de verdade. Ah, 5 xilins polo xoguete posuído. Levádeo. Padre, por favor, non deixes que me fagan isto. Seguinte. Axúdame. Que traes ti? Pois eu tráiolle un burro que fala. Vale. Douche 10 xilins por el, se es can de probalo. Veña, fala, pequerrecho. Que pasa? Oh, é que lle está algo nervioso, capitán. Pero fala máis ca un barbeiro. Fala, condenado parvo. Vale, xa o inda Fala. Gardas. Non, non, que sí que fala, fala. Sei falar, gústame falar, son a cousa máis falangueira do mundo enteiro. Levádema de diante. Non, non, capitán, soltádeme. O burro fala, Bella. fala. Quieta, quieta, quieta. Ei, podo voar! Pode voar. Pode voar! Pode falar! <laughs> Pois claro, parvo. Agora son un burro falante voador. Xa terás visto voar moscas ou a Superman, pero seguro que nunca viches un burro voando. <laughs> Oh, ai. Collédeo! Escapa! Ai, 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 ai. Correde, están ao claro! Movédevos! Ai, Ei, ti! Ogro! Que? Por orde de Lord Farquaad, estou autorizado para vos poñer aos dous baixo arresto e conducirvos a un centro de reasentamento designado. Ai, non me digas. Ti a cantos máis? <laughs> Eh? Pódoche dicir algo? Estiveches realmente abraiante, rapaz. Incrible. Estás falando comigo? Con quen vou falar logo? Estiveches realmente xenial cos tipos eses, meu. Eses gardas pensaban que eran os reis da selva e apareces ti en plan. Que maneira de darlle sebo ás canelas. Ai, moito me prestou velos correr. Ah, pois que ben, en serio. Mola sentirse libre. Mira, por que non vas celebrar a liberdade cos teus amiguiños? Mm? Porque non teño amigos. E non penso andar por aí sen compaña. Ei, espera, que teño unha idea. Quedo contigo. Ti e máis eu, gran máquina de guerra verde, habemos matar de medo a quen se nos poña diante. Ah! Ai, mi má, metichesmo medo no corpo. E se me permites, se iso non funciona, usa o alento, porque a voz é que precisas un colutorio ou algo, porque neniño fédeche. Queimáchesmo os pelos do nariz, como aquela vez que ía paseando tranquilamente polo bosque e comín unhas bagas podres. Meu, moitos gases me saíron polo tubo de escape. Oe, por que vés atrás de min? Pois voucho dicir. Porque soiño estou, non hai ninguén comigo. Os problemas duros son, se non os podes compartir. Pero se tes un amigo. Para de cantar! Non me extraña que non teñas amigos. Vaites, só un amigo de verdade sería tan sincero. Escoita, animaliño, bótame unha ollada. Que che parezo? Demasiado alto. Non, son un ogro, xa sabes, collede fachas e máis forcadas. Iso non te preocupa. Pra nada. De verdade? De verdade da boa. Oh. Tío, cáesme ben. Como te chamas? Shrek. Shrek. Sabe lo que me gusta de ti, Shrek? Pois que tes pinta de pasar do que pensen de ti os demais. Iso gústame. E respétoo, Shrek. Es un bo tipo. Pero mira pra aí. Quen vivirá nun sitio coma ese? Esa é a miña casa. Ah, é preciosa, moi chula, moi bo decorador és. É abraiante o que fixeches cun orzamento tan modesto. Gústame esta pedra. É unha pedra moi xeitosa. Imaxino que moitas visitas non recibes, non? Gústame ter intimidade. Que casualidade, como a min outra cousa que temos en común. Moita rabia me dá ter alguén amolándome, botarlle indirectas, que non marche, eses silencios incómodos, non sabes? Podo quedar contigo? O que? Podo quedar contigo? Porfa. Pois claro. En serio? Que non. Por favor, non quero volver. Ti non sabes o que é que te traten como a un monstro. Vale, ao mellor sábelo. E por iso debemos seguir xuntos. Tesme que deixar quedar. Porfa, porfa. Vale, está ben, pero só unha noite. Ah, grazas. Eh, que estás? No, Ah, non. moi ben, o imos pasar. Podémonos deitar tarde, contarnos cousas de homes e pola mañá sei facer tortas. Ah. E por certo, onde durmo? Aí na aira. Ah, vale. É comprensible. A fin de contas non nos coñecemos, así que supoño que será mellor que durma fora. Saio logo. Boas noites. Ai. Gústame estar fora. Son un burro, nacín fora. Pero é que tamén estar soiño aquí fora. Soiño de todo. Ai, que soiño estou, non hai ninguén aquí comigo.